Bueno, buenos días a todos. Vamos a empezar este pleno. Bueno. O primeiro punto do orden do día é a aprobación da participación no Plan Provincial de Cooperación a Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos Póstulos 2023. Bueno, pues como xa tiñamos falado outra vez, hai dos achegas provinciales, a achega 2026 e a achega 2025, e, por tanto, na achega 2026, que son 171.000 euros, 609,71, se proponen dous proxectos. Por un lado, a mellora dos camiños municipais Arnoso Vilar, Pouso, a Igrexa das Neves e o Sillabreu, e, por outro lado, a ampliación da rede, acondicionamento da rede municipal de saneamento de augas residuais na marxa dereita da C564. Isto corresponde aquí o tramo este diante de Toñita, porque nas últimas regadas xa nos botaba aí unha tapa para fora. Por tanto, desde aí de esquina, creo que desde a esquina de José hasta o último pozo, hai cambiado os tubos. Na mellora de camiños van 128.097,93 e no acondicionamento da rede de saneamento van 43.511,78. E logo despois, na achega provincial de 2025, vai a ampliación da rede de abastecemento de agua na Barbera e en Sande, por un importe de 52.010 euros con 30. E nada máis, por a nosa parte. Gastos correntes. Bueno, pero o gasto corrente xa fora aprobado na outra, non? Non, fora o gasto social. Non, fora o social, si, ten razón. Si, vai gasto corrente, son 130.000 euros, que é a parte que queda da achega 2025, perdón. En gastos correntes, o ano pasado foran 89.000 euros, 89.000 algo. No. Sí, o que se metera do pósito. Foron 130. 130 son este ano. E o ano pasado tamén, que ver, Non, foron 89. Foron 89, despois digo, non sei. O ano pasado? No, o ano pasado o que se meteu do pós para gastos correntes foron 89.500. Eu creo que foron 130 tamén. Ao final, porque se metera ao inicio sí, que foron 90.000, pero despois meteronse 40.000 máis. Pero meteronse do pós adicional. Co pós adicional. Sí. Vale. Pero que este ano tamén hai pós adicional, que son 62.000 euros, que tamén vai hoxe na orde do día. Sí. Pero, con respecto ás achegas do pós do 2026, hai unha diferencia de 40.000 euros máis para gastos correntes. Sí. Do ano pasado a este ano. Porque hai ese aumento en gastos correntes. Pois, tería que mirar ahora mismo que parte, pero bueno, nós fixemos un estudio do gasto corrente do Concello, do que e metimos a cantidad que necesitamos para cubrir o gasto corrente de todo o ano. Pero bueno, pode decidir un por un, se mira o presuposto. Ahora de memoria non me recordo todo. Pero son 40.000 euros máis en un ano outro. Sí. Son gastos correntes. Eu xe te mirarei despois, pero eu quero recordar que xa o ano pasado foron 130. Non gaste pós. O mellor ao final sí, Sí. Pero claro, aquí son 130 máis os 62.000 do adicional. Son 192.000. 192.000, sí. E outra cousa que vimos é que non hai plan complementario neste pós. Non o metimos de momento. Queda para un posterior. Non, porque ao final facemos o plan complementario, facemos os proxectos e despois surgimos como ano pasado que surgiron algúns imprevistos, como foi meter algunhas obras de urgencia e cualquier cousa, e todos os proxectos que metimos quedan ali, que se poden ir aprobando outra vez. Pero bueno, para facer outro proxecto, pois mira, esperamos. E iso pode ser meter Sí. despois? Sí, porque en cada pos que che vai salindo adicional piden a obra que queres meter, se queres meter un complementario ou facer unha nova.
Entón podemos meter despois igual. Non, nada máis. Bueno, pois a favor. E pasamos ao segundo punto, que é a aprobación da participación do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal pós-plus adicional 2026. E aquí vai, por unha parte, o pós-plus adicional 3-2026, a chega provincial asignada ou non ter débeda, pois podemos la dedicar a gasto corrente, que son 62.403,53, e pola outra parte 41.602 para gastos correntes de dependencia. Sí, iso xa estaba aprobado no pleno anterior. No do Sí, xaneiro. sí, no de xaneiro. O que pasa que vai no mesmo expediente, pero... Vai no mesmo expediente, pero xa estaba aprobado. Correcto. Vale, un pouco máis. Bueno, pois a favor.